Ola, benvidas, benvidos de novo despois deste parón do verán o noso curso de Lingua e Cultura Galegas de Aula Galicia Aberta. Agardo que pasarades unhas boas semanas de descanso, de desfrute cos vosos, coa familia e demais, e agora volvemos con máis ganas que nunca para empezar esta nova etapa, este novo curso, digamos, de alguna forma, no que teremos os contidos de sempre e unhas sorpresas sempre preparadas para vos. Por iso, como xe o primeiro día de setembro, esta etapa que comeza, este novo curso, como vos dicía, temos unha sorpresa, unha primeira sorpresa, que é un convidado de luxo. Neste caso, vai nos acompañar hoxe Quique Peón. Seguro que é unha persoa máis que coñecida e recoñecida por todas e por todos vós, pero non está de máis facer unha breve presentación del. Quique Peón é unha figura fundamental para a música tradicional galega, para a tradición galega en xeral, e é unha persoa das máis importantes dentro das recollidas da tradición galega, non só oral, senón tamén dentro do baile e demais facetas dentro da música tradicional galega. Quique Peón é director do grupo Xacarandaina, un grupo de unha compañía musical, máis ben, mellor dito, e hoxe ten moitas cousas que compartir con nós. Sen máis, dentro Quique Peón, dentro vídeo, que desfrutedes da súa compañía ao longo desta tarde. Son Quique Peón, son veciño de Oza dos Ríos, pero nací na cidade da Coruña. A idade de 4 anos empecé a bailar no colexio, e despois estuve nun coro en Xebre de rapaces no meu barrio, e a idade de 14 anos pasei a formar parte do grupo de música e baile tradicional Xacarandaina, que daqueles tempos se chamaba un grupo de danza Xacarandaina. Bueno, Xacarandaina naceu porque había unhas clases que eran de coros e danzas de Coruña e que quedaron, cando morreu o ditador e veo a democracia, quedaron actividades que se facían soltas e sin acougo, ¿no? Sin acobillo. Entonces decidiron eses rapaces que quedaran sin clases formar un grupo. Entón fixeron unha convocatoria polos institutos de Coruña, e a mí me chegou, eu estaba con 14 anos en primeiro de BUP, e chegou a convocatoria de que se estaba formando un grupo, que quen quixera formar parte, que formara parte, e alón fun. E a partir de aquí, pois, entrei con 14, aos 18 xa empecé a dirixir, e hasta hoxe que estamos aquí na loita. Nosotros tiñamos o mesmo repertorio que tiña coros e danzas. Os nosos mestres primeiros eran ex-membros de coros e danzas de Coruña, e entón o repertorio que tiñan de baile era o que tiñan coros e danzas. Coros e danzas en Coruña seguía existindo. Cando íbamos a unha actuación xuntos, que usábamos primeiro isto, ¿no? Que coincidíamos en repertorio, entón o repertorio era deles. Entón nos vimos en un problema de que facemos, a ver, temos que buscar un repertorio. Entón unha rapaza do grupo dixo, pois hai unha señora na miña aldea que dis que sabe bailar puntos, e foi moi boa bailarina de Nova, este era no concello de Melide, un sitio que se chama San Martiño de Moldes. E entón, pois, aló nos fomos a ver que podíamos facer, e, bueno, xa foi un chute de droga folclórica, da que seguimos colgados hoxe en día. A partir de aquí, bueno, nos dimos conta de que o que nosotros sabíamos era moi pouquiño, que era moito máis amplio, e naquel preciso momento nos comprometemos a seguir investigando e a poñer en escena o máis fidelmente posible aquilo que os nosos maiores, a xente de idade do país, nos enseñaba, non? E a partir de aquí, bueno, despois desa recollida viñeron moitas máis, foron maravillosas. Foi cada vez que íbamos a recoller un descubrimento, como se descubriéramos un tesouro, é como quen encontra unha pedra e chea de lama e limpa, resulta que é unha xoia maravillosa, e isto foi un pouco que nos foi pasando según íbamos investigando e
e cubrindo o mapa de Galicia, non? Sí, foi maravilloso, maravilloso. Bueno, estamos falando de finales dos 70, principios dos 80. A televisión había 2 canles nada máis. As carreteras eran terribles. A xente non tiña os medios de comunicación, os medios de transporte que temos hoxe en día. En fin, era unha cousa complicada. Nosotros fomos facendo un mapa. Quedábamos moi cedo pola mañán, se conseguíamos alguén que tuvera coche, pois íbamos en coche, se non collíamos un coche de línea, e nos presentábamos na aldea que miráramos no mapa que nos podía resultar, ou que estaba cercana de outra. Primeiro fomos traballando por concellos, máis que por aldeas, no concello tal, concello, fomos así ampliando o mapa das recollidas. Pero chegábamos á porta, petábamos á porta e preguntábamos, mire, nosotros somos uns rapaces de Coruña, dun grupo, e queríamos aprender a... No, aquí non sabemos nada. E nos pechaban a porta moitísimas veces porque non tiñamos sorte, ás veces sí, pero despois se nos ocurriu que igual era boa cousa e funcionaría ben falar cas forzas públicas. Entón fomos a falar cos curas primeiramente de cada parroquia e os curas pois, nos facilitaron moito o traballo porque hai que pensar que naqueles tempos as recollidas non eran nominais, sino que eran a todo o colectividade, non? Entón facíamos xuntas de moita xente, para que tamén é verdad que cantos máis informantes haxa, o resultado da reconstrucción vai ser máis fideligna, porque si, canto máis xente haxa para aportar como era, pois máis doado sería para nosotros despois a reconstrucción. E así fomos indo. Despois no grupo se presentaba un programa de televisión española que se chamaba Gente Joven, que se emitía os domingos pola mañán, e gañamos, pois, me parece que en 4 ocasións o primeiro premio a nivel estatal. Entonces o noso selo de presentación un pouco era ese, somos do grupo Xacarandaina. Entonces a xente, pois como só había 2 canles, pois todo o mundo sabía, non? E entón facilitounos tamén moito o traballo. Despois, pasados os anos, cando a miña irmán levaba a sección de a veciñanza que iba a Luar a bailar, tamén os vellos colleron conciencia do que eles sabían que era importante, porque hasta ese momento non lle daban valor, porque non lle daban valor, e despois agora sí que se recoñeceron e entonces sí que lle dan valor, non? Ese foi un traballo de, pois, a pico e pala, a verdad, sí. Bueno, a cambio de nada, nosotros eso, facíamos unhas tortillas pola mañán, cada un levaba 1 ou 2 tortillas, comprábamos unhas empanadas, levábamos un pouco de viño, levábamos Fanta para as señoras que non bebían viño, e bueno, facíamos un detalliño para ter, cando eran as xuntas, para tal, poñíamos a gasolina, o tempo, o esforzo, e non recibíamos diñeiro de ningún tipo, a cambio, claro, lóxicamente, non, nada, isto non, imposible. Primeiro foi para, como xa expliquei antes, como para mudar o repertorio, pero despois xa foi unha ansia de que era unha carreira contra reloxo, porque os informantes, que a maioría deles era de idade, morrían e marchaba con eles unha sabiduría inmensa, porque a verdadeira universidade do folclore está no pobo. Entón, foi unha carreira contra reloxo, non? Sí, pero foi moi bonito, moi ilusionante, non? Isto, non sei, eu teño amigas agora de 90 sabes, o sea, xente que bueno, unhas vidas, porque tú vas a recoller, pero tamén hai que facer unha labor de escoita, e na escoita é a vida, non? Vidas durísimas, vidas de moitísimo traballo, de moitísimo esforzo, de pasar fame, moita xente, pero sempre decían unha cousa, todos os sitios, nós non tiñamos nada, éramos divertidos, disfrutábamos da vida e o pasábamos ben, e a xente agora está triste, anda triste. Nós aturuxábamos polos camiños, íbamos a traballar
a asachar, a todo, cantábamos en todo momento, había unha alegría en si mesma, non? Pero, pois, os vellos fixábanse en eso que agora xa hai un tempo, quero decir, que a xente andábamos medio aplanados, non? O sea, que as pasaron moi negras, pero, sin embargo, eran máis felices de alguna maneira, porque eran máis alegres. É curioso isto, moi curioso. Cantaban ya a vida, o sea, isto das pandereteiras, de que este ano se celebre, por fin, e se dedique á literatura oral e ao mundo das pandereteiras o Día das Letras Galegas, que para min debería ser xa o primeiro, xa debía ser eso, a literatura oral. Me parece importantísimo e me parece... Estamos felices, eu estou feliz de que isto sexa así. As pandereteiras estiveron aí toda a vida. Esta maneira, esta formación musical existiu toda a vida en Galicia, non? Se perden nas raíces do tempo. Pero foi nos anos 80, cando empezamos a recoller, cando se puxeron as pandereteiras, se fixeron grupos de pandereteiras. O primeiro tocoume a mi facelo, non sei, porque me cadrou e tocoulle, pero fixémolo na primeira actuación no 81 e sin referentes de ningún tipo intentamos tocar e cantar o estilo antigo, que non era fácil porque houve un corte xeracional que se perdiu entre a guerra, entre que viñeron as bandas de músicos, salóns de baile, as panderetas empezaron a quedar colgadas nas casas e a utilizarse únicamente para eventos puntuais familiares, unha boda, un Nadal, ou... non? E despois, rememorando, cando xa fixemos o traballo de reconstrucción, vimos que había esa formación musical que estaba casi en todo o país. Entón, poñela en escena, intentando ser o máis fideles posibles a aquilo que nos íbamos atopando, non foi unha tarefa fácil, porque non tiñamos referencia de ningún tipo, éramos uns chavales, pero, bueno, estamos moi orgullosos. Quen me iba a decir a min que despois de facer o primeiro grupo de pandereteiras, hoxe en día habería en Galicia semexante exército, porque somos un exército de tocadoras e tocadores. Isto é un exército. Entón, estamos moi orgullosos ao mesmo tempo, non, de ter feito ese traballo, sí. Nosotros non íbamos solamente á música, íbamos á música, ao baile, ao traxe, ao costume de quedar no traxe, o costume de vestir o traxe, o costume de como quedaban para o baile, como eran os protocolos para... Iban a sacar as mozas, non... Iban todos xuntos, quedaban antes os primeiros bailes... Como era isto? Se podía marchar un do baile e deixar a parexa sola... Todo isto non é unha cousa simplemente escénica. Pero nosotros a reconstrucción intentamos que sexa o máis fidel posible, guardando un equilibrio, verdad, entre o puramente escénico e o tradicional puro. Entonces, ese equilibrio, para que o público reciba, tanto sonoramente como visualmente, e que entenda que esa formación coreográfica era dun sitio determinado, en fin, hai moitos matices que nosotros traballamos e que, para ser o máis eficaces posibles, trazamos unha serie de líneas que non se podían pasar, non? A coreografía tiña que ser a exacta do sitio, os protocolos do baile, que puntos se escollían, que melodías se escollía, que estrofas se escollían de todas as que cantaban. Pero vamos a falar unha cousa, que igual a xente non o sabe, pero as cancións non son 4 estrofas, as estrofas eran libres. Entón, ao mellor dunha mesma señora, eu teño dunha señora 1000 coplas, 1000, da mesma señora, de Malpica, da Cangrexa, ademais, chamaban, xa morreu, pobriña. 1000, quero dicir que, cal desas 1000 escolles para reflexar ao público? Pois, bueno, nosotros somos bueno, en este caso facíamos a que máis se repetía na recollida, a que máis repetían era a que poñíamos, porque nos parecía que era o que debíamos de facer, non? Bueno, moitísimos detalles no vestuario, en todo. Entón, foi un traballo, sí, foi un traballo. É imprescindible para saber o noso
como é o alleo, sin ser alleo de todo, porque o que está non hai fronteiras, as fronteiras fan as persoas, os políticos, non? As fronteiras políticas esas non existen, son fronteiras como moito xeográficas, montañas, mares, ríos, que sí delimitan e cambia dun lado a outro, pero fronteiras así, de aquí cambia e aquí tal, non existe, non. Nos recollemos na parte miñota de Portugal, temos moitas cosas comuns, o sur de Galicia con eles, despois na parte de Ourensá, con Zamora, con León, arriba Lugo con Asturias, temos moito, hai unha franxa grande que é todo, bueno, vamos a decir, de influencia galega, pero casi podríamos decir que sí, non? Sí, compartimos ritmos, comidas, protocolos, compartimos moita cousa, sí. O que sí que cambia, pero dentro da mesma Galicia, do mesmo país, o que cambia é a maneira de interpretar esas melodías. E aquí ven unha palabra que vamos a poñer aquí encima da mesa que se chama enxebre, enxebrismo, que é unha cosa que se está perdendo. É como se un estuvera perdendo esencia. O enxebrismo é unha cosa moi importante que nos define, porque é a nosa maneira de entender os sonidos. Nosotros non cantamos igual que en León, non cantamos igual que en Valencia, ou cantamos... Non, nosotros temos unha forma determinada de cantar que nos une como pobo e entendemos o sonido dunha maneira determinada. Que pasou aquí? Que veu a radio, viñeron as músicas, agora estamos invadidos por televisións, por sonidos que nos están... E entón estamos diluindo o enxebrismo e estamos pasando a unha cousa, digamos, máis light. Pero aquela maneira de cantar de antes é difícil de mantela hoxe en día e creo que o que nos define é a maneira de interpretar como cultura, pois eso, a linguaxe da danza ou a linguaxe do canto, ou a linguaxe dos instrumentos. Eu creo que máis que as diferencias rítmicas ou de sons ou tal, é a maneira de interpretalo. Digo non os actuais, digo os antigos, o tradicional. Bueno, pasamos falando do Día das Letras Galegas, pasamos dun ocultismo, dunha cosa que estaba oculta, verdad? Que estaba latente no todo o país e que ninguén hasta o momento puxera en escena, hasta que nos 80 empezamos a poñer en escena as pandereteiras e, bueno, se trazaron algunhas estrategias, ¿no? Porque isto non ven do ceo. Eso se trazaron estrategias, se formaron grupos porque a base actual da cultura é o asociacionismo cultural. Entón, son os grupos, as asociacións de veciños, as AMPAs, os colexios, todo ese tecido son os pés do hórreo, son o que aguanta do hórreo, non? Entón, para chegar a que os pés do hórreo foran o suficientemente potentes como para aguantar todo, se trazaron estrategias para que eso funcionara. Recollimos, divulgámolo en asociacións de todo tipo, o grupo facendo espectáculos, montando bailes, vestuarios, organizamos concursos para axudar a que eso se promocionara, se fixeron festivales internacionales e se saliu fora a representar a cultura de Galicia, bueno, un montón de traballo para que isto foi é como unha árbore coas súas polas que foi increchento, no? E que a tal hora o resultado é maravilloso. Pensemos que é unha cousa feita entre todos, que o bonito e o maravilloso é que isto o fixemos entre todos os galegos, non? Desde a nai que levaba a nena e o neno a clase de baile de pandereta, hasta as asociacións que había directivas que tiñan que buscarse a vida para pagar os profesores, para buscar onde ensaiar, para comprar a roupa, tal. É un movimento cultural sin axuda de ningún tipo extraordinario. E isto é unha cousa nosa, que fixemos entre todos nós, non? Daquelo a hoxe, que hasta unhas pandereteiras casi van a Eurovisión,
hai un abismo. E hai un montón de traballo, porque non é porque caeu do ceo, sino porque se trazaron estrategias e convencimos a todo o mundo de tal forma que hoxe non se pode entender o folclore galego nin a música galega sin a figura das pandereteiras. Cando antes, hai 50 anos, só se pensaban nas gaitas, nos gaiteiros. É verdad que o gaiteiro, a gaita é o noso instrumento rei, pero a pandereta é o noso instrumento máis popular e máis achegado á terra, non? De todas formas, nos queda moito camiño por percorrer, porque este ano está isto declarado, que é maravilloso. Tamén se vai a declarar, esperemos que sea dentro deste ano, tocaría facelo dentro deste ano, que é ben de interés cultural a música e o baile tradicional de Galicia. E iso vai a facer o Patrimonio de Galicia, da Xunta de Galicia, Patrimonio. Isto tamén é moi importante, porque é un recoñecemento a nos mesmos, a nosa cultura, pero vai sentar unhas bases para que iso non se perda. Son axudas para que iso se conserve e non se perda. E eu estou en campaña no sentido de intentar convencer a todos de que isto ten que estar nun organismo oficial, chamémoslle Instituto do Folclore ou Instituto do Arte Inmaterial, donde todo ese traballo de todos nosotros este nun sitio, nunha casa, nun lugar que sirva para divulgar, para conservar, para poñer en valor e para centralizar as axudas que poida haber en este sentido, ¿no? Entonces me parece que isto temos que ir enfocados aí para entre todos facer ese instituto e que isto, como en outras partes do mundo e outras culturas do mundo, que todo o mundo ten o seu instituto do folclore, ¿no? Principalmente as foliadas, os seráns, os polavilas, eran para ligar. O que non entenda así é que non se entera de nada. Era para ligar. Entonces, estaban os mozos, estaban as mozas, estaban os vellos acompañando, para vixilar, para todo, para comer en orden. Había unha serie de normas non escritas. Home, as foliadas de hoxe non son exactamente igual que as foliadas de antes. Estamos no outro tempo, hai que un pouco evolucionar. Pero as de antes estaban moi ben pensadas, porque había unhas normas non escritas que funcionaban, había unha orde. Quen guardaba as pandeiretas, en que casa se guardaban, os vellos máis que non lles deixaban a todo o mundo para que non se estropearan, iban buscar as pandeiretas, podemos facer foliadas? Si, facer de foliada. Cal era a orden para sacar os puntos? Bueno, porque antiguamente sacaban os homes os movimentos, poñían os homes dun lado e as mulleres de outro, en fin, había máis separación de sexo, por xénero. Hoxe en día non isto, pero a esencia seguimos agardando. Creo que é un labor, o gallá siga para arriba. De feito, na asociación, nosotros na asociación, a maioría da xente que se apunta é xente adulta, para aprender. Pois decían os vellos antiguamente, ou bailas ou aguantas as chaquetas. E daquela se ve que ninguén quere aguantar as chaquetas, todo o mundo quere bailar. Así que, sí, os povos sin cultura, sin lingua e sin cultura, non son povos. Así que nosotros somos un pobo milenario que ten unha cultura que se afunde nos tempos e estamos nunha situación xeográfica que nos valeu para ter moitísimas melodías, danzas e cousas que se conservaron porque xeográficamente estábamos nunha esquina e entón o mar facíanos de muralla, en vez de ser unha cousa aberta, non, o mar é unha muralla, todo queda, todo fica. Entón se conservaron aquí, é un verxel, os folcloristas europeos din que Galicia é un verxel, e ese verxel e esa maravilla cultural que temos, esa nosa expresión, pensemos que o folclore é a cerna máis dentro do ser humano e das etnias, pois esa cerna conservémola, divulguémola, disfrutémola e vívonos.
Pois ata aquí a chega de Quique esta tarde. Moitísimas grazas por estar con nós, por compartir as túas historias e a túa traxectoria importantísima para a nosa tradición, lingua, cultura e cultura galegas, e agardamos vernos algunha outra ocasión. Para vos, moitas grazas por acompañarnos e vémonos no seguinte martes. Ata logo!